tal, señoras e señores? Volve a cociña en directo, o quen anda aí volve a voltas co prato. E hoxe temos, bueno, hoxe temos un programón por diante, vamos, para chupar os dedos, pero sempre ten que haber alguén que cociña, así que pasen conmigo, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Bueno, encántame que sempre entrades cunha emoción, cunhas ganas espectaculares. Que tal onte, ben? Ben, moi ben. Sí, pasástelo ben? Hoxe veño polo hat-trick. Ah, ves polas tres. Ves polas tres. Ves con dúas vitorias consecutivas. E Begoña, que? Eu nada, veño darlle caña e que verase todo ao final. E aparte que eu xa non pago máis cañas. É que tache salindo perder. Non, estamos salindo caro. Tache salindo carísimo. Bueno, o primeiro día fixemos carne, o peixe, perdón, o segundo día fixemos carne. Queredes saber que é o que toca hoxe? Home, sí. Sí? Pois imos ver que é o que nos trae Lola dende Coristanco. Ola, chámome Lola e vivo en Recedo, Coristanco, a terra da pataca, como non. E entonces vou vos decir como fa unha xarda en escabeche que está boísima. En primeiro lugar fago uns cachelos e despois fago uns lomos ca xarda e fago a plancha. E a continuación, dunha vez que estean os lomos feitos e os cachelos, collo unha tixola e fago allo, cebola, un bochorro de vinagre, un pouquiño de pimento doce, pimento picante, con unha folliña cante, encima da pataca de Coristanco e da xarda. Está boísima. Atrevedremos a facela. Está para chupar os dedos. Viña, Lola emocionouse tanto que viña como un pouco rapeira, non? Viña aí, pero bueno, non pasa nada, Lola, nós queremos-te igual. E traes unha xarda en escabeche que vai estar espectacular probablemente cando fan os nosos cociñeiros. Por certo, a xente que estades na casa, lembrade que temos os teléfonos abertos, Podedes mandar a vosa receita, se tedes algo especial, particular, algo que fagades na casa e que vos queda de maravilla, chamades ao programa e podedes vir aquí, traer a vosa receita e que intenten facer o mellor posible Xulio e Begoña, que farán o que poidan. Así que imos repasar primeiro os ingredientes desa xarda en escabeche que imos facer hoxe. A ver, contádeme, rapaces, vamos alá. Ui, a mí encántame esa receita. A xarda? Sí, fixena, a mí encántame a xarda, encántame o escabeche. A mí tamén, a mí tamén me gusta moito. Pero a mí gustame máis. Bueno, xa estamos, xa Vai empezamos. gustar máis a miña receita, Bueno, entón, vamos repasar os ingredientes. Veña, que veñen por aí ca cámara, vide, imos aí. Temos a xarda, non? O máis importante é o aceite, o allo e o vinagre. Está aquí. Vale. Ah, estes para tres o escabeche, ingredientes, claro, e estes tres ingredientes é o básico de cualquier escabeche. Vale. Necesitamos un ácido, unha graxa e o allo, que é importante. En Galicia que temos moi bo allo. Moi ben. Bueno, e despois o que sí, con esta tres un escabeche básico. Despois o resto, eso sería un escabeche blanco. Vale. E se lle botáramos un pimentón, teríamos xa un escabeche vermello. Podes aromatizar con loureiro, con cayena, pois con pimenta. Eu, por exemplo, no sitio do vinagre voulle botar zume de limón, que queda un poquinho máis afrutado, un poquinho menos amargo. Xa vamos, Pero bueno, xa vamos a polo hat-trick, xa te dixen. Sí, todos son escabeches aquí, Da igual, un escabeche... No, pero o escabeche se vai sorprender porque vas ver que se enche todo de aromas diferentes, sobre todo cando probes, enche a boca. A min gusta moito o escabeche por eso, sobre todo é moi bo para conservar. Vale, pois para que me quede claro que sabedes que son un completo negado da cociña, básico no escabeche ven sendo o aceite, o vinagre e o allo. E o allo, vale? Xente que estades na casa, aceite, vinagre e allo. Pois, cando que irades, podedes comezar a traballar e desme explicando un pouquiño como se fai o escabeche, porque a xente tamén quere sabelo na casa. Por entón, mira, dalle, Begoña. Unha das principales é 2 vasos de aceite, máis ou menos, vale? E un medio vaso de vinagre. Vale. Eso, poñemos a quentar primeiro. Vale, eso proporcións, non? Para que o sepa a xente. 2 vasos de aceite e un de vinagre, importante. E agora, por exemplo, no meu caso, eu o que fago é o allo, botollo enteiro. Claro. Pero antes dicías que lle cortabas o cuiño, pero hoxe cortáchelo distinto. A ver, non todos os días son iguales. Vale. Pero xa é importante sabelo. Eu no allo fago diferente. Eu boto tamén ca piel, pero simplemente, mira, ven, Fran, vale. Sempre aquí. Ti bota o capel, pero que faz? O capel o que fago é simplemente aplasto un poquinho co coitelo. Ah, vale. Espera. Aplasto outra vez, aplasto. Sí, cuidado co dedo, Ah, vale. Porque desa maneira xa empeza a soltar o seu ácido, porque mira, cheira este allo, cheira este. Sí. E agora cheira ese. Claro, o sea que se o aplastamos co coitelo,
de canto, non? Por decirlo así. Sí, da maneira que sea máis Sí. segura. Buscamos a zona máis ancha, Vale. pousámoslo e facemos forza. Pode ser co coitelo, cun tenedor, cunha que queiramos. Nos facémoslo co coitelo. A ver, déxame probar a min, a ver. A ver. Para a xente que é así, pues, neófita nisto, non? Que non sabe, o sea, polo así de lado. Sí, espera, que aquí por está este lado, manchado de por allo, este lado. eso é, aí. E faz forza, simplemente. Ah, Xa está. que fácil. Vale, vale. E despois disto, a pota. Isto, a pota. Bota Vale, xa aí, perfecto. por favor. Botámosla a pota. Damos a pota. E eu o que fago é unha ceboliña xuliana moi finiña, vale? Vale. Xulián, entendo que é unha forma de cortalo. É un corte que o que facemos é tiriñas. Non é unha señora que teñamos por aí escondida, Non é non? unha tocalla miña. Non é unha tocalla túa, que se chame Xuliana. Esa é a forma xuliana. Esta é Para a a xente forma que está na xuliana. casa, esa é a forma, a maneira Eso de é. cortalo en xuliana. E ti, Bego, botas cebola, non botas? Sí, eu boto cebola, mira como está. Ah, pero ti botáchela distinta. Eu boto en aros, así. En aros. Sí. Ves? Gústame moito así ver os cabeches cas cousas enteiras. Vale. Ves, unha guindilla tamén lle botei, porque tiño un toquiño picante, un cachiño, o loureiro, ves? O que se vexa é que empeza a unir, non? Sí, hombre, Como que- mira. Mira. Buah. Ves? A min é que sabes que me pasa, que xa me gusta é como cheira o aceite en sí. O a mí. O Mira olor, que o arrecendo do aceite xa é, buah, unha maravilla. Unha boa cebola, un bo allo, loureiro da casa, Buah. e unha pequena guindilla. Mira que maravilla, un bo aceite. E estamos facendo un escabeche Mira. impresionante. Este é un virxen extra, este aceite. Claro. Como rustre. Bueno, é que iso... Ti eres de sempre virxe extra, ou non? Sí, A eso mí o é... aceite gústame casi todo. Sí. Sí, sí. Si, eso de feito, Pero virxen extra, eso de bueno. feito, o tema dos ingredientes que está dicindo Begoña é importante porque o escabeche tivo moi mala fama sempre. A xente parecía que o que comías en escabeche eran produtos que estaban ou estropeados ou para disimular o sabor. Claro. E agora cada vez está máis metido na cociña, de feito cada vez hai máis cultura de conserva tamén en escabeche. Por qué? Porque ao final resulta que é unha cousa moi rica, é unha Claro, cousa porque moi variable. o mellor a moi- xente da casa non o sabe, pero o escabeche era un método de conserva, non? Xulia, era método como se claro, conservaban. sí, é unha forma de conservación. Bueno, as conservas. Claro, entra en xogo o aceite que fai unha capa protectora para evitar que entre o aire e oxide o alimento, o vinagre que é un conservante natural e o sal que é outro conservante natural. Mexillóns en escabeche de toda a vida. Claro. De comerlos así latas e Sí, latas sí. cando estudiaba. Por exemplo, se quedan aí uns xirelos fritos do día anterior, os consérvalos na nevera en escabeche por máis uns 3 ou 4 días máis. Telos aí en frío para facer un bocadillo á tarde maravilloso. Vale. Bueno, non sei como andades de nervios, ides ben, non? Ben. Vaslle, pues mira, no, ahora vai... vai po teu lado, porque chegou o momento, señoras e señores, de que veña por aquí a auténtica artista da receita. Que pase, por favor, Lola, de Coristanco. Hola, Lola. Hola. Que tal, como estás? Moi boas. Que tal? Hola, Ai, que tal? traes? Hombre, que vou traer, Fran? Bueno, son patacas. As de Coristanco. Non quero problemas, eh? No. Non quero problemas, que despois veñemos da Limia e dime que son mellores as deles, e as de Bueno. Coristanco, tal. Sabes cales están boísimas? As de Arzúa, as da miña nai. No, estas están espectaculares. apañadas de hoxe. Eu, en serio? De hoxe, en serio. Bueno, teñen golpiños de candiveches aí nelas, eh? Hombre, co sacho. A Claro. man. Claro. Apáñalas en Están sacho. limpecitas, Hombre, Sí. porque temos agua tamén. Tedes agua tamén, pero están. Pero apáñalas a sacho, de verdad. Sí, estas sí, es porque estas son as patacas de cedo. Mimo. Estas Qué da terra de maravilla, pataca en Coristanco. No ten moi boa maravilla. pinta, Por... Menos mal que as trouxestes, porque estes non trouxeron nada. E na receita poñe pataca. Claro, Pero non pero para contábamos, eso non estou eu. contábamos con De eso. Coristanco, non? Xa. Para eso estamos dos. Pois mira, dalle unhas E pataquiñas a cada un. Como queres que as Mira, preparemos? oída. Porque facémonos como ti nos digas. Hombre, penso que unhas pataquiñas, uns cacheliños. Os cacheliños. Cortaremos así catona, o sea, Ai, catona, pero en rodajas. Qué bonito. Vos sodes Digo para que profesionales. se nos Eu faga, así xa porque me sei. senón... Vale. Ti cantas Eu queres? Non sabía que viñan as patatas. Pan ou tortilla? No, faremos unha, non? Podemos un. Sí, podemos entre os dous aí. Pois Venga, collede, veña, facede entre os dous. Ai, Vamos, que bo rollo hai aquí, entre Sí, os nos dous. somos moi... Bueno, Bueno, pois listas. fixadevos, A veces, cociñeros no desconcertados sempre. porque acabamos de incorporar así porque sí patacas de Coristanco. Podían ser da Limia, pero Lola é de Coristanco, é o que hai. Sí ou non, e tes que tirar polo teu. Tirar pola miña terra. Vamos deixar isto por aquí. Vamos a isto. Bueno, necesito que me expliquedes un pouquiño que ides facer cas patacas, porque eu estaba Pues mira. no punto escabeche e ainda non pillara ben o escabeche. Pero o escabeche quedouche claro. O como- escabeche non? sí, o escabeche entendino Como se perfectamente. fai, para Exactamente, que nos sirve. entendino ben. E agora necesito saber que ides facer cas Pois agora, patacas. a mí gustame moito, como dixo Lola, facer a pataca enteira. E Vale. despois cortala. Sí.
pero neste caso, por un tema de tempo, vamos a trocear como se... para que se nos coza, senón se Para que non vai vos cocer. coza ben, claro. Porque, Entonces, sabes botaremos que un pasa? poquinho de Estos días sal. que tiveron problemas foi cas patacas que lles quedaban un pouco crúas. No, a mí. quedáballe. Quedaban de... Vale, perdón. É o meu talón de Aquiles. Porque non eran de Coristanco, Fran? Claro, claro. Seguro, Segurísimo. seguro. Segurísimo que non eran de Coristanco. Claro. Esa pataca blanca, esa caña de boa. Entón, ao final son patacas cocidas de toda a vida, por dicirlo así, non? Para acompañar a xarda en Eu vou escabeche. botar un poquinho de aceite tamén aquí para que lle dé un toquiño, vale? Vale. Se botei un poquinho de sal tamén. Queres pasar ao arrecendo? A ver como... Xa, Sí. xa recende, Veña, xa ven pa recende. aquí, ven pa aquí, Xa, mira, arrímate aí, mira, arrímate aí, mira. arrímate aí. Buah, esta Eu, cola, ese este allo. momento ten a pimienta solamente e despois botarelle un poquinho de loureiro, Ah, o de loureiro pimentón, como entonces, falte. sí. Pero de momento quero que poche tranquilamente. Guau, isto- Mirade pa Como aí. arrecende. Mirade pa aí, Mirade pa aí. Eso é pementa, non botaches? Con as boliñas de pementa, sí. Botaches a pementa que Metan se solo ven un a casa. chisquiño de sal, porque despois Bueno, pois mira, ensalar a xarda. sin marchar, sin marchar. Vamos aquí, mira tamén, mira o de Begoña. Mira pa aí. Ai, pero de Begoña ten aí... Xa ten todo o aroma, Ese alliño, sí, xa. Pois, sabes a que me- O loureiro... Sí. Sabes a que me cheira un pouco, Begoña? A allada, non sei por qué. Sí, Cando bueno, fas unha allada, cheira así. allada tamén, Sí, leva ao levar o allo, claro, cheira leva así como cebola, un pouco leva o allada. loureiro. É que a allada, depende de onde se faga, sí, tamén sí, levo vinagre, sí. o sea, sería un escabeche tamén, Sí. Sí, cheira moi ben. E ti, bueno, o xe arriesgou así, verdad? Porque ela quere gañar porque leva 2 derrotas seguidas. Entón está un pouco picado. Ai, pois non. Non. Entonces hoxe, a ver, Hoxe, a ver que é o que pasa. Non hai dos sin tres, A ver que é o que tranquila, non hai dos sin Bueno, pois tres. ide dando. Ahora vas a botar pimentón, ves, non? Eu sí, eu fago así. Cando está así xa medio templadillo, xa llevo arrimando así un poquinho do pimentón. Isto xa é un pouco ao Un gusto. pouquiño, di. Isto xa é un pouco ao gusto. Aquí ten que levar pimento. Ten que levar, claro. Vaya Veus? caldeiro Pimentón lle acabas bo. de botar. Isto non é nada. É unha cucharada. É unha cucharada. É unha cucharada. Pero este é 12 o picante. Se queredes entonces, enseñar que é como 12, queda, porque sí. é o color que Ou é ten que picante. ter. Eu Mira, usei botar 12. máis. Este é 12. Botolle un pouquiño máis así. Sí, é Ten que 12, estar é 12. colorado. Vale, sí, pero é 12. É 12, é 12. Claro. Xa leva un cachiño de Casi guindilla 12 para cucharadas darlle... tamén. Leva. 12 cucharadas. Si que ten que deixar a ti como onte, non che Sí, dixe no, nada. hoxe xa me Hoxe agardei o estou pimentón preparado. por mí. Vale. Ah, Ti bueno, tamén lle vas botar? chega, Sí. Sí, porque temos a opción de... A mí, por exemplo, para os pescados gusta máis o escabeche blanco. Se para aves, o sea, para carnes de pluma, o sea, pero gustame o escabeche vermello. Para as carnes, o blanco. Moi ben. Hai nivel, Ti como ves o nivel? Ai, aquí Pois tes que vir estamos comigo. falando de palabras Tens maiores. que vir comigo e tens que esperar na zona de sufridores. Eles Bueno, que pois sigan vamos, traballando. venga, pa vamos, ali. pa zona de pa ali. sufridores. Esta é a zona de sufridores, seguro que xa a coñeces. Se viches o programa onte ou antonte, Sí. esa é a túa cadeira. Este é miña. Ti sentaste aí, e o único que tens que Gracias. facer é esperar mentre eles andan ao seu. Vale? Que de maravilla. Bueno, pero bota un vistazo. Sí, sí, Vale. sí, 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 sí. Ti volve cando queires, tamén. Vale, Entón, vale. Bueno, Eu agora voulle botar xa o vinagre. vale. Para que vexas a cantidad. Vale. Un vasiño máis ou menos, un pouco menos igual, Un pouquiño menos do vaso. Vale, un pouquiño menos do vaso. Sí. Perfecto. 2 vasos de aceite e como medio vaso un pouquiño pasado de vinagre. Depois Vale. tamén valo facendo ao teu gusto. O sea, Canto vamos ir repasando para que o teña eu claro na miña cabeza. Na miña Aceite. cabeza. 2 vasos de aceite. 2 vasos de aceite. Perfecto. O allo. O allo. No meu caso é o loureiro, O a loureiro. cebola en cachos, unha guindilla, vale? Unha pouca pementa, unhos granos de pementa, 5 ou 6 granos de pementa, nada Sen máis. pasarse. Home, tamén que llevar Pero botar. eso é para todo tamén. Según gustos. Se Para gusta gusto. máis a pimenta, os elementos que utilizamos para matizar xa é o gusto de cada un. Vale. Pimentón 12. Pimentón 12, depois se queres darlle toque picante, pois xa se eres un pouco máis atrevido, darlle e meterlle picante. E despois eu botolle pois, o vinagre, e agora voulle botar así un chisquiño de viño bo, que aquí temos moi bo viño en Galicia. Moi ben. O viño onde? Trae pa que o viño. A ver se sabes. Déxame cheirar o viño. Eso, A ver, a ver. se adivinas, leva o premio hoxe ti. Isto é a que o adivino. E se fallas, paga a cerveza. Vale. Isto é Ribeiro. Pois paga a cerveza. Ai, dixo no voleo, Eu tamén, Eu tamén. Dixo no voleo. Bueno, recordade na casa que estamos regalando cartos. Bueno, regalando nunca. Ás veces soa como, andamos regalando cartos. No, non regalamos cartos, pero imos preguntar por algo, algún ingrediente, algún paso que se fixo aquí no programa. Entón chamaremos e diremos, que é o que se fixo? E vostedes teñen que responder a ver cal é a cousa que se fixo ou non. E levarán 50 euros para o carriño da compra que veñen
que maravilla, sobre todo tal como están as cousas, levámoslo dicindo todos os días, pero é que é verdad, tal como está, hoxe falábamos coa vaca do prezo da luz, co gandeiro, pois exactamente pasa o mesmo tamén co prezo do carro da compra, ou non, Begoña? Eu agora xa teño os cabechos Ti xa, o da compra dache igual. Que me repouso un pouco. Vale, deixo aí repousarlo. Mira, ves Sí, como queda? Vale, Mira, eu solo pochei a cebola Ala. e agora vou deixar que me enfríe. a ver, vamos ver o teu. Ora, Que faré máis caso a ela que a min, Xa, hoxe, pero porque ela non fanou nada. Entendes? Digo que eu simplemente pochei a cebola, vou deixar que a tempere un pouquiño, que enfríe un pouquiño, e despois botarei o resto dos O sea, ti ingredientes. tardas máis en botarlle o pimentón, botarlle todos os elementos que ela lle foi incorporando antes. Claro, ela mentre botaba eso, botaballe cariño solo Xa, dixen. por eso queres gañar outra vez. Home, amigo, é que gustoume a experiencia, todo. Ai, Dios. no, que xo vou por el. Hoxe queres gañar. Seguro que hai moita xente na casa ou en Galicia que utiliza a xarda ou que utiliza o escabeche para facer as súas elaboracións. Pois sabedes que? Imos comprobar que é o que fai ou o que conta Galicia. A sardiña. El salmón. Se me dan a escoller, os rapantes os preferidos. Como lo que me den. A xarda non me gusta. Gústame moito máis o xurelo. En el País Vasco lo llamamos verdel. Un sabor un poco intenso, pero bueno, me gusta. Un peixe azul, pois moi recomendable, moi saludable. Ten moito omega 3. Todo en filetes, fileteada pa plancha. En toro, tamén para fritir ou para facer caldeirada. O primeiro fresca. Y media entera, limpa. Que lle quiten a cabeza e a tripa e todo. Gústame facela a plancha. En escabeche, en caldeirada, Al horno. guisada. Ou tamén en empanada, que está moi rica. Con patatitas, Algún tipo de salsa. Con un perejil Un poco de cebola, allo. pimiento. e aceite de oliva. Con absolutamente todo, como podes comprobar na casa. Pódese facer a xarda ou a sardiña, o que queirades, o que vos dé a gana. É increíble a cantidad de elaboracións que se pode facer. E despois deste vídeo, como imos? Vamos, xenial. Veña. Vamos ben. alá. Dixo ela, Mira. vamos xenial. É o momento da protagonista, non? Mira, que bonita. Hola. Que xardaza. É preciosa. Que xardaza. É que é moi agradecido este pescado. Sí. Sí, é como dicía a xente. Isto vale para o forno, para fritir, para areada, para cocer con dali. patacas, como estamos facendo nós, Sí, decían, sí, con con patacas, patacas, con escabeche, claro. co que queiras, pódelo facer na casa. Ademais é super sinxelo, ata o podo facer eu. Claro, Sí. ademais o peixe de temporada sempre está moito mellor de precio e, Claro. en teoría é máis saludable, Claro. porque pescase cando se ten que pescar, e sobre Ala. todo sabe mellor. Mira que bonita. Fixadevos, Mira como sangra, eso é... É Eso é que é fresca, mira. Que boa. Pero Mira bueno, que bonita. ten un peixazo, pero... Pero ten Aí- moito peixe, pero hai que ter tamén clase e estilo, non? A hora de facelo. pero mira, está aí facendo. Mira. E isos cortes por que llos faz? Porque agora eu vou na fritir un pouquiño, vou na facer con fariña de millo, para que tamén podan comelo os celíacos. Ala. Entón, mira, ves, arfarlle así. E agora vou na enfariñar un pouquiño e fritila. Moi ben. Pois eu, se ves comigo, explico o que vou facer eu. Oiches, Lola, esta vai a por todas, As mulleres temos que ir a por todas. É que é unha muller, esta non se queda atrás, Eso. vai. Hombre, nivelazo. Eso non. A ver que é o que fai Xulio tamén. Ven, Xulio, ven que te explico. moito falar, moito presumir despois das dúas vitorias, pero... Eu, mira, mentres fago que isto xa temperou, entón agora vou dar un poquinho máis de calor, porque xa se impregnou a... As patacas ou aquí? No, Aquí, non? o escabeche, eu Vale, sigo co escabeche. O escabeche ainda teño a medias. Vale. Entón agora tan pronto empeza a ferver outra vez, vou botar o resto dos Moi ingredientes. ben. E o peixe o que vou sacar son os lomos. Vale. Voulle quitar o que é a cabeza primeiro, esta parte da quijada. É preciosa, brilla. É moi bon, sí, é moi Vela, bonito. vela tamén cando a pescan ten que ser unha maravilla, porque ten que ter unha cor espectacular. Sí, o cor que ves aquí, pero moito máis vivo. Claro, máis brillante. Mira, sacamos o lomo. Cantos problemas teño eu para despiñar as cousas, e mira ti que o faz quedanos non a espiña limpiña. Bueno, pero vivo desto. Pero isto, a ver, espera, se eu na casa non sei facer, No, pero isto e vou ti- unha peixería... Fancho. Ah, vale. Sacho fan. Ah, vale. Claro, Fancho mellor que a min, lógicamente. Mi má. Ves, sí, Claro, debería, porque hai que fixarse que espiña sí que ten, non? Hai que ter claro, tino con iso. Espiña central xa a quitamos e agora esta lateral, é non moi fácil, incluso solo cos dedos, como poder ver, xa a poderíamos quitar, pero vamos a dar, xa que temos o cuchillo. Lola, ven aquí.
Ten aquí, porque eu tes que ver isto, eh? Eu casi me iba a levantar, porque a min encanta facer os lomos así. Sí, Eu así fagos como os fai el. Hombre, non con tanto estilo. brío, con tanto estilo, pero sí que me salen ben. Sí, a verdad, seguro Mira que sí, como, mirade como montou o lomo en que? Estás seguro? Nada. Pero bueno, isto? Pero bueno, Ponle unha carta, arrastra. hai peixeiros que fan moito máis. Tamén se precia, A xarda tamén Sí, é a verdad. xarda de verdade que é moi... Loter así unha carne tersita é moi fácil Sí. de... Claro, sai ben, non? Sí, Porque é espiño. Vamos limpar as mãos. Pero bueno, temos moito que aprender, É que eu acabo, o sea, eu levo 3 días aquí. E non aprendeches nada? No, pues estou aprendendo, que é o curioso. Ah. Eu pensei que non aprende. iba a aprender nada. Pero tens que practicalo, Hai que practicalo, pero bueno... Eu vou utilizar os tres lomiños. Bueno, vamos pinchar a pataquiña, que Vamos levabas pinchar a aquí a volta esta pataca. Mas vou ir terminando tamén o... Olen a terra ainda, Sí. Olen a terra. Ainda lle falta... Olen a terra de Coristanco, Ainda lle falta un pouquiño a pataca. Entón, o que fago, Eso eu, como é... dixen que iba a sustituir o vinagre por zumo de limón, porque lle vai dar un toque un pouco máis afrutado. Vale. Este vai arriba. Voulle botar Sí. Que bonito. e vou acompañar Mira. un pouquiño de... A ver, os da casa. Non Ela botoulle vinagre, Begoña, e este botoulle limón. Ao mellor pa Lola é demasiado, ou non? No, Vai ser máis suave. A mí gustame... Sí. O sabor a escabeche ten que ser un bo escabeche. Que digas ti, Entón, Escabeche. este vai ser resultar un pouquiño máis lixeiro. Porque non ten tanto Porque non ácido ten- como non o ten do a forza do vinagre. vinagre, eso é. Claro. Bueno, Vai bueno, máis bueno. suave. Vamos ver a Begoña, vente. Vamos ver a Begoña. Ai, Begoña, estás pasando por fariña Paseinos por un de... pouquiño de fariña de millo. De millo. Botello sal, botello un pouquiño de pimenta moída. E dibuxounas, Sí. Que aí eses que cortes bonito. non nos fai calquera. Eu xa non nos fago, Fran, eu xa nada. Atención, Atención. Bueno, recordarlle á xente da casa que estamos buscando unha resposta que é unha pregunta por algunha elaboración que eu realmente, ahora que eu penso, non sei a pregunta. O sea, que está ben o conto, non sei a pregunta, pero sí que estamos buscando algo, vale? A xente da casa tedes que chamar cando soltemos a pregunta e poderedes gañar 50 eurazos. E se non queredes participar no concurso, lembrade que tamén podedes vir aquí. Se tedes algunha receita particular, por exemplo, as croquetas da miña tía Esperanza, que son que che cae a baba, vamos, que alucinas. Pois podedes vir aquí, chamar, tía Esperanza, chama. Veña, teño unha receita, unhas croquetas maravillosas. Podes traelas. Podes traelas, e de feito, quero que as traias. Tía Esperanza, quero que as traias aquí. Ou Sí, non? hombre, sí. Sí, é que as tías e as abuelas, Ese as outro- mellores croquetas son esas. Outro nivel, Claro. outro nivel. As de cocido, mi madriña, Verdad? Mi madriña. Esas sobras todas que quedan co cocido, Oh. que xuntan aí eses sabores. Que pasada. Mira como lle quedou o escabeche, fixa. A verdad é que, sí, eso, ligou. Amigo. Como digo eu, ligou, verdad? O sea, cando queda así espesiño... Sí, liga unhas cousas Mira, que que as están outras. vendo na casa. Cando queda así espesiño, ese é o momento no que o escabeche está no punto. No punto, Vale. sí. Perfecto. No punto. Querédelo tal cual. probar? Ai, eu se me deixa Claro, así, adiante, todo Hombre. teu. Pégate aí, Lola, pégate aí, pégate aí. Pégate aí, que me Eu poño quero deste gañar. lado. Queres gañar? Home, claro. Veña, proba aí. Queres ti cañotas? Así tamén Veña, aprendes para facerlo na casa. Eu penso, se che sobra Aí vai. escabeche, te trae. Eu quero que prove do meu tamén, Está boísimo. Oh, Esto sabe, Gloria. Hoxe perdes, olvídate. Bueno, te lo fastidiaba, non te adelantes a los Te lo acontecimientos. fastidiaba, Sí, sí. Bueno, eu penso que temos aquí un problema, Un problema? Vai estar sí, dura. Sí, vai sí, estar sí, difícil. sí. Mira, Está boísimo. E ahora, Begoña, que faz co peixe? Porque, Ahora mira, que vas, mira. volcalo no escabeche ou... Claro. Como vas facer? Ahora vou facer ese. Vou ir colocando. Sí. Vale. Ese é o que fago eu na miña casa. Dios, que Valo se me- colocando. Se me fai a boca E agua. isto conserva moito. De feito, mira os mexillóns en claro, escabeche. recén botado da tixola. Ti botáchelo Si a da min tixola. gusta así que este así, Claro. e metelo po... Vale. Metelo Pero, pa escoita, que non se escabeche. conserve moito que o temos que comer. Claro, no, este hoxe vai. Temos que tampouco Queredes fixar probar o meu tamén? Mala, que se Canto picou. se conservaban antes? Por favor. Sí, moito. Bueno. Telouse outro. Vente, Lola, vente. Telouse, toma a culler. Ala. Telouse. Hombre, é que... Julio, a ver, danos A tamén do ver, teu a ver. escabeche. Cari, que Danos do senón- teu senón escabeche. estamos A sempre ver, na dalle mesma. a ela, que é a que trouxe a receita. Se non estamos sempre na mesma, Gracias. ti probas Lembramos que tamén, este leva limón, É un escabeche un pouco especial. É un escabeche un poquinho diferente. Acabáramos esa cara. Acabáramos esa cara, Acabáramos esa cara. Non a che ver. podo dicir ahora se me gusta ou non. No, pero que che parece? Non fai falta, se hecho Mira, a vou cara. dicir o que me parece a mí, diferente.
Claro, ten que ser máis suave. Notase que é diferente ao de Begoña, verdad? Eso sí. Ahora, Lola, ti vas ter que escoller, eh? Aquí hai unha fusión de sabores. Vale. Hai unha fusión de sabor. Ui, está dando No, demasiadas... pero ides ver a diferencia tamén en que eu non frío peixe, eu vou non cociñar aí. El vai nos Non vais impregnar tamén do sabor do... Ai, Dios mío, Dios mío. Bueno, que está a cousa reñida, verdad? Está a cousa reñida? Bastante reñida. Bueno, pois, por favor, espérame ali na zona de sufridores, porque eu casi sí. voulle intentar enseñar un pouquiño máis á xente sobre a xarda, porque hoxe cociñamos un peixe con moitos nomes. Por aquí ven sendo xarda, pero tamén se coñece como cabala, rincha ou curriolo pola costa de Lugo, que eu non o sabía. Cando é grande vive lonxe da costa e de pequena acode ela dende primavera ata comezos do outono. O máis habitual é pescala con artes de cerco xunto coa sardiña. Ademais é un arte bastante interesante. O interesante da xarda para a xente da casa é que a súa carne admite moitas preparacións. Hoxe facémola en escabeche, pero fritida, ao forno ou mesmo guisada. É unha delicia. O curioso disto é que en Castela consomen moita xarda galega enlatada e ali coñécese como verdel. Aquí, ao noso carón, en Aguete ou en Marín, é onde se lles gusta facer unha festa, onde lles fan unha festa á xarda. Así que, xa sabedes, máis datiños sobre a xarda e nós continuamos facéndoos ou case rematando as xardas en escabeche. Veña, Begoña, conta. Aí estamos, mira. Mira que pinta. Eu creo que isto está casi feito, Begoña. Xa teño lista. Eu creo que isto... Eu xe fun... No, pero é que eu vouche dicir que casi seguro que gañas hoxe, eh? A ver, vamos a intentalo. Porque... Como que seguro que gana? Como que seguro que gana? A ver, eu só che digo que... Non che pago máis cañas. A ver, Julio, enséñame o que teres ti. Nunca son suficientes. Mira, eu estou metendo ahora a xarda cruda no propio escabeche para que coza con el. Ves como empeza a cambiar de color? Mira, Lola, ven ver isto. Begoña, tamén podes ver isto. A ver, veña. Mire, oi, non te mates. Non quero matar. Non te mates. Mira, que pasa? Agora de poder ser simplemente que fervan uns segundiños e vão a apagar. Uns segundiños nada máis, por qué? Porque co propio calor, co calor residual que ten aí, xa se vai cociñar. Ves como xa casi empeza a querer estar. Ai. Entón, agora apagamos ese lume. Bueno, suben as puntuacións de Xulio nestes instantes finais, eh? Cuidado que poda dar sorpresa con ese limón que lle botou no escabeche. Es el giro final. Bueno. Vamos coa pregunta de hoxe, porque hai xente na casa que seguramente non sepa, pero vou dicir, de onde son as patacas que trouxo Lola? Moi fácil, eh? De onde son as patacas que trouxo Lola e de onde ven Lola? Esa é a pregunta de hoxe e non fai falta que respondas, que xa o dixetes bastantes veces. Non digo nada, me callo. Cada unha boquiña. Bueno, rapaces, pois eu creo que tedes que emplatar, vale? Emplatades, preparadesmo ali na esquina. Lola, podes ir tamén ali para a esquina porque vas probar, mira que hasta teñen pan, que non sei onde é ese pan, pero é enorme, gigantesco. Eso é broa. Eso é broa. O pan de millo, é broa. É broa. É broa, eso. Sí, é broa, mira. Mira como pesa, eh? Ai, que broa. Onde está? É a mitad. Sí. É a mitad. Sí, non ten unha pintaza, eh? Bueno. Que pinta para trincar o dente, ben. Señoras e señores, imos coa chamada telefónica a ver se repartimos eses 50 euros. Ti pasa por onde queiras, non pasa nada, ti pasa por onde queiras. A ver se temos eses 50 euros, a ver se resolven a pregunta sobre que pataca trouxo hoxe Lola. Hola, que tal? Boas tardes. Hola. Que tal? Con quen falo? Con Carmen. Carmen, de onde nos chamas? De Sanxenxo. De Sanxenxo, boa terra Sanxenxo, eh? Estiven ali cenando luz. Boa terra, sí, señorita. Moi buena. Moi boa terra. A ver, resólvenos a cuestión. Cal é a pataca que trouxo hoxe Lola ao programa? De Coristanco. Claro, de Coristanco. Onde vai ser? Podía ser da Limia. No, é de Coristanco. Un aplauso. Un aplauso. Lola, oi, que acabas de levar 50 euros, Carmen? Non me lo creo. Bueno, a ver, non che arreglamos a vida, pero axudamos, Carmen? Bueno, un bico e moitísimas grazas por ver o programa, Gracias. Veña, un bico gigantesco. Chao. Bueno, veña, vamos a empratar, vamos a mirar eso e vámoslo probar porque o aspecto é increíble. Eu teño fame, Lola. Eu xa ver esa broa. Pero a broa non... Espera, a broa non podes valorar. O sea, pode sumar puntos. Bueno, pode sumar puntos. Pero o que tens que valorar é a xarda en escabeche. Pode sumar puntos. Vale.
A ver, amigo Xulio, que? Cando ti queiras, temos todo o día, pero mira, podes ir probando si queres este cachiño. Probamos ese cachiño. Sí, veña, vamos probando de Begoña. A ver, deixademe aquí un garfo, máis un coitelo. Aí está. Aí va. Este despréndese solo, mira. Despréndese solo? Bueno, sí. Está gañando puntos, está gañando puntos. Mira. Claro. Eso xa así, camán, sabes? Como veña, unha sardiña. É para coller unha sardiña. Así, coges co Prova aí. Veña, prova aí. Mira, eu xa casi a vou probar así. En xebre total. En xebre total. A ver, botadevos pa aquí. Botadevos pa aí, os dous. Eu quería trocear o meu. Vale, trocea aí. Para que poda coller ela. Pero tamén podo probar un cachelo, unha pataquiña, non? Está buixo. Está moi boa no seu punto. A ver. Para mí se cadra un pouquinho máis de sal, porque un pouquinho máis de sal. Pero bueno, está espectacular. Bueno, pois veña, proba a outra. Despois proba os cachelos, se nos chega o tempo. Se nos chega o tempo, eso. A ver, prova de Xulio. Ui, que cara máis extraña nos queda, Ai, vide por aquí, vide por aquí. Vide por aquí os dous, vide por aquí. Non, aquí estás ben. Dime cal dos dous che gustou máis, a de Xulio ou a de Begoña? Eu, gustaron as dúas, pero inclínome hoxe polo de Begoña. Oh, Begoña! Marcial, ven aquí. Un aplauso. Tamén non podes probar, si queres, Marcial. Tamén non podes probar. Queres probar? Tamén podo probar. Está moi boa. Eu non sei cal das dúas está mellor, sei que as patacas son de Coristanco porque se ven, non porque estivera pendente, verdad. Porque se ven. E o pan é de Ordes, O pan é de Ordes. Pan é de Ordes. Bueno, mañán Begoña non está, pero mañán, atención, señores e señores, porque faremos 12. Algo 12, non sei o que será. Veña, vémonos mañán. Chao, Marcial. Outro día, aquí estaremos. Quen anda aí verá. Chao.